Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es lunes 9 de junio y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Las altas temperaturas de hoy llevaron a los ourensanos a buscar dónde refrescarse. Por otra parte, visitamos las obras de la variante norte de Ourense, en las que se invierten 40 millones de euros. Y además, la operación Copérnico de Covadonga incautó la mayor cantidad de heroína de España este año. Comenzamos. Ourense se encuentra en aviso amarillo por calor intenso. Esta semana se prevén temperaturas muy altas, rozando los 40 grados, especialmente en la ciudad y todo el entorno del río Miño. Este luns, Ourense volveu acadar temperaturas propias do verán máis intenso, con máximas que superaron os 32 graos, a cidade converteuse nun auténtico forno urbano. Ante esta situación, moitas persoas buscan refuxio nos espazos naturais que ofrecen o Contoma. Un dos destinos máis concorridos é, sen dúbida, a zona termal das Chavasqueiras. Es que a mí me gusta mucho el calor. Me gusta muchísimo el calor. Entonces, para mí esto es vida. Es decir, yo prefiero 30 grados que no 20. Fantástico. Bueno, yo no soy de aquí de Orense, soy de Coruña. Evidentemente en Coruña no tenemos esta temperatura. Esto es típico aquí de Orense, lo mismo que Zamora bueno, pues son tierras en las cuales, bueno, pues en esta época de verano, pues tenemos días con estas temperaturas abrasantes, ¿no? De 30, 30 y pico grados, 40 grados. Pero repito, como dije antes, para mí esto es vida. Porque yo tengo dos niños, ahora están en el cole, puedo relajarme aquí un ratito y a la tarde ya me van a dar ahí machaque total y entonces ya el estrés vuelvo otra vez. Pues buscar sitios fresquitos como río, unas terracitas o mismo en el Ponte Vella y tomarse un heladito ou un batido. Situadas a carón do río, as termas das Chavasqueiras contan con piscinas de auga quente ao aire libre que paradoxalmente tamén serven como alternativa para combater a calor grazas á súa localización e ao entorno natural. Viemos propositadamente às termas porque nos foi indicado que faz muito bem lá o corpo, lá, lá partiu um pé e faz muito bem. Por isso foi somente por causa disso. E não problema, muito, muito bom, maravilhoso, primeira vez aqui e estou a adorar. Pues yo noto el aire súper fresco, o sea que estoy súper bien, la verdad. Las termas hemos tocado un poquito, no nos hemos metido todavía, pero están muy calientes y la verdad que la vista idílica y no había venido nunca, es un paraíso. En agosto ya no sé cómo va a estar, pero de momento está genial. Yo creo que en un mesecito o dos sí que va a estar realmente alto. O ambiente tranquilo e a proximidade co Miño converten este espazo nun dos máis populares da cidade para desconectar e aliviar o corpo durante as ondas de calor. Muy bien, está fenomenal. Yo que vengo de Coruña, la temperatura esta no la tenemos allí tampoco, ni las termas, pero está muy bien, me gusta. Pues para mí esto es un paraíso porque realmente, aunque las termas estén calientes, están al lado de un río que está muy fresquito. Entonces tú te metes en el río fresquito, luego las termas y para la circulación y todo muy bien. Y en parte esto es gratis. Y yo no soy de aquí, yo soy de Cataluña y esto allí sería imposible. Y esto es un paraíso para mí. As altas temperaturas previsiblemente continuarán nos vindeiros días, polo que dende as autoridades recoméndase evitar exposicións prolongadas ao sol, manter unha boa hidratación e aproveitar espazos como este que combina saúde, natureza e descanso. Pedro Blanco destaca en Ourense o impulso na modernización das infraestructuras da cidade, con máis de 40 millóns de euros nas obras da variante norte. Os traballos realizados ata agora na variante norte de Ourense, na que se invisten 40 millóns de euros, consistiron na mellora do terreo baixo os dous principais terrapléns da traza, intervención necesaria debido á baixa capacidade portante dos chans existentes. Esta mellora en profundidade conséguese mediante a excavación e compactación das capas inferiores, utilizando unha maza de 17 toneladas que se deixa caer dende unha altura de 14 metros. Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia, estivo supervisando estas obras pola mañá. No caso de Ourense, para nós é a punta de lanza donde empezou e donde seguimos traballando arreo para situar a Ourense no lugar que lle corresponde. Falamos de que é o primeiro sitio onde chega o AVE, estamos traballando, é dicir, na intermodal, estamos traballando nesta infraestructura que ao final, como poden ver, son máis de 40 millóns de euros os que estamos investindo. Polo tanto, o noso compromiso cos galegos e cas galegas, con Ourense e con Galicia, creo que está sobradamente demostrado. O trazado deste primeiro tramo de 1,7 km de lonxitude da variante norte ten a súa orixe na contorna da actual ligazón de Eiras Vedras da autovía das Rías Baixas, onde actualmente existen dúas calzadas separadas de dous carrís por sentido na Nacional 120, enmarcándose nunha contorna periurbana. As dúas calzadas da variante norte de Ourense proxéctanse conectando coas existentes, dando continuidade aos tráficos da Nacional 120 en ambos sentidos. La Operación Copérnico desarticula cuatro puntos negros de venta de droga de la ciudad y se convierte en la aprehensión más grande de heroína de España este año. Con este golpe se da por desmontado el 50% de toda la droga de menudeo de la ciudad. Fruto de la Operación Copérnico se consiguió la detención de 15 personas investigadas por delitos contra la salud pública. Se realizaron 10 registros en domicilios del barrio de Covadonga, en los que se intervinieron 3 kilogramos de heroína, 700 de cocaína y 450 gramos de una sustancia coloquialmente denominada como rebujito, compuesta por una mezcla de cocaína y heroína, además de 300 gramos de hachís. A estas cantidades de droga hay que sumar 17.000 euros en metálico, fraccionados la mayoría de ellos en moneda y billetes de bajo valor, lo que indica que es un dinero procedente de la venta al menudeo de sustancias estupefacientes y útiles para el tráfico de estupefacientes, entre los que se encuentran balanzas de precisión. Una investigación muy complicada porque son personas que conocían su oficio y ya tenían antecedentes y nos ha obligado a hacer un esfuerzo gracias a la colaboración judicial y también fiscal. Llevamos durante años tratando de conseguir los indicios necesarios para probar tanto que se estaba traficando dentro de estas viviendas, que ahora le diremos dónde están ubicadas, como la implicación obviamente de los autores, hasta que hemos podido conseguir las entradas y registros que se produjeron el día 4 de la semana pasada. Que ha concentrado en una única actuación e investigación, entrar en 4 puntos negros que eran los más importantes de Orense. 4 puntos negros en una zona que es como la de Covadonga y que ha implicado la detención de 15 personas, todas ellas implicadas, y la entrada en registro de 10 domicilios, en 10 domicilios. ¿Qué más ha sido aprehendido, independientemente de la heroína, que como digo posiblemente sea algo importante? Pues todo tipo de sustancias estupefacientes, hachís en distintas cantidades, que figura nota informativa, cocaína, y ya lo pueden ver, una importante cantidad de dinero, que es la facturación de un día. Entre otras cuestiones de interés hay que reseñar que al ser advertida la presencia policial en los distintos domicilios objeto de la operación, los moradores intentaron llevar a cabo la quema de la sustancia estupefaciente disponible para evitar así que se les pudiera imputar la tenencia de la misma. Prueba de ello fue la intervención de ollas y fundiciones que contenían sustancias parcialmente calcinadas, cuyo contenido será remitido a los laboratorios de farmacia para su análisis cuantitativo y cualitativo. Entre los diferentes problemas encontrados por los intervinientes, destaca el alto grado de dificultad en el acceso a las viviendas utilizadas para el almacenamiento y venta de las sustancias estupefacientes, que se encontraban perfectamente bunkerizadas. Actualmente, con esta actuación, posiblemente hemos desmantelado en torno a un 70 a un 80% de los puntos negros de distribución en Orense. Está claro que no lo hemos erradicado el tráfico de drogas a la totalidad, porque eso es prácticamente imposible, pero sí es cierto que esta compleja investigación nos ha permitido poner a disposición judicial de personas que llevan muchos años traficando y con drogas que estaban causando grave daño a la salud. Una vez realizada la valoración de las distintas sustancias estupefacientes intervenidas y a la espera de los pertinentes informes químicos, se estima que ésta se podría transformar en cantidades cercanas a las 42.000 dosis individuales para el consumo. Un incendio en un piso con ocupas calcina un edificio. Las nubes de humo que salían por las ventanas del inmueble de la ciudad alertaron a los vecinos del fuego. Un bombero resultó herido. Un aparatoso incendio en el número 59 de la avenida de Zamora en la noche de este domingo, en un edificio deshabitado pero con presencia habitual de ocupas, causó cuantiosos daños materiales. Una persona además resultaba herida, un bombero que tuvo que ser atendido por los servicios de emergencia por inhalación de humo y que fue trasladado al complejo hospitalario. Alrededor de las 10:45 de la noche, los vecinos de los edificios colindantes al número 59 alertaban de una importante humareda que salía de este bloque deshabitado. Enseguida se personaron patrullas de la policía local, nacional y varias dotaciones de bomberos que continuaron trabajando durante toda la noche. La voracidad de las llamas, ya que la estructura del edificio era de madera, hizo que los vecinos de los bloques colindantes saliesen a la calle asustados. Esto, unido a la fuerte humareda que dificultaba la visibilidad, así como el gran despliegue de medios, obligó a cortar el tráfico rodado durante varias horas. Las traseras de este edificio dan a un callejón que comunica la avenida de Zamora con la calle Nosa Señora da Saínza, lo que provocó que el fuego, cuyo origen estuvo en el primer piso del número 59, acabase afectando a los demás pisos y también al tejado del número 61. La causa concreta del inicio de las llamas se desconoce por el momento, si bien los vecinos afirmaron haber escuchado una pequeña explosión dentro antes de que comenzase a arder. A Comandancia de Ourense organizou un exercicio de coordinación que simulaba unha ameaza terrorista no centro comercial Carrefour de Barbadás. Simulacro de amenaza terrorista nun centro comercial de Ourense. Organizado pola Comandancia de Ourense, contou coa participación de diferentes unidades da Garda Civil, como a Central Operativa de Servizos, o Equipo Pegaso, a Oficina Móvil de Atención Cidadá, a Unidade Orgánica da Policía Xudicial, o Grupo de Desactivación de Explosivos, a Unidade Aérea e o Grupo Rural de Seguridade, entre outros. O operativo puxo de manifesto a importancia tanto da especialización como da coordinación entre eses diferentes servizos. Foi necesaria unha colaboración fluída e planificada entre as distintas unidades, pero tamén entre os diferentes corpos de seguridade e servizos de emerxencia para poder facer fronte á suposta ameaza. Manuel Pardo lembra que o prazo para formalizar a matrícula nas escolas infantís está aberto ata o 13 de xuño. O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, visitou esta mañá a Escola Infantil Antela para lembrar que o pasado 3 de xuño abriuse o prazo para que as familias poidan formalizar a matrícula do próximo curso nas escolas infantís da rede pública autonómica. A documentación poderá presentarse ata o día 13 de xuño. É un exemplo da aposta da Xunta de Galicia por a escolarización gratuita. Levamos xa 4 anos coa escolarización, eso significa un aumento da taxa importante, estamos 13 puntos por enriba da taxa española, e gratuidade que despois vai seguir ao longo do todo o ciclo formativo hasta a universidade. O curso escolar empezará o 5 de setembro e seguimos a traballar a prol de dunha formación desde o comenzo hasta o remate, posto que é a aposta segura pa ter un futuro mellor cunha xente formada con todas as garantías. Aproveitando a súa visita ao centro, Manuel Pardo puxo en valor o liderado na taxa de escolaridade de 0 a 3 anos en Galicia, por riba do 60% e máis de 13 puntos superior á media de España. Nesta escola hai capacidade para 111 nenos e actualmente teñen 106 para dar marxe a emerxencias. Este é un centro educativo de 0 a 3 anos. Os nosos obxectivos son unha educación integral dos nenos, satisfacer todas as necesidades, tanto as básicas como a alimentación, a hixiene, o repouso, e despois tamén as afectivas, que xa non digamos as intelectuales. E aquí, pois, facemos todo tipo de actividades, as propias propiamente educativas, e despois intentamos facer moitas saídas fora do centro. Desde visitar o supermercado e facer unha compra real, visitar a biblioteca pública ou ir ao Xardín Botánico de Montealegre, ir ás termas de Outariz. O campus de Ourense presenta os seus cursos de verán. O campus de Ourense da Universidade de Vigo deu hoxe o pistoletazo de saída á súa programación de cursos de extensión universitaria, os tradicionais cursos de verán que un ano máis ofrecen unha ampla variedade de temáticas e actividades para todo tipo de público. No acto de presentación estiveron presentes Francisco Javier Rodríguez, vicerreitor do campus de Ourense, e Rosendo Fernández, deputado de Representación Institucional da Deputación de Ourense, que destacou a importancia dos cursos deslocalizados. Ourense é unha provincia moi diversa, é unha provincia eminentemente rural, donde dos 92 concellos, 91 teñen menos de 20.000 habitantes. E despois que hai unha horquilla aí entre 1.000 habitantes e 5.000 que son a maioría. Por que non van a ter a oportunidade, en razóns de equidade, de ter tamén cursos do verán? Que hai moitos alumnos que, ademais, moitos van ás zonas rurales e aos seus pobos. Na presentación calificáronse estes cursos como unha aposta clara pola formación continua, pola conexión coa sociedade e polo aproveitamento do potencial do campus en áreas tan diversas como o medio ambiente, a motivación estudiantil ou o audiovisual galego. Ven xa dende o mes de xaneiro, cando se fai a convocatoria, organizar moitas veces os cursos noutras localidades da túa facultade supón un esforzo moi grande, e quero dar os parabéns por esa iniciativa que nos permite achegar á universidade pois a todas as comarcas da nosa provincia. Hai moito tempo que quitamos as vallas da nosa universidade para abrir a universidade da cidade, o que é o noso campus, e agora con estes cursos isto nos permite pois chegarnos a todas as comarcas da cidade. A programación deste 2025 inclúe propostas tan variadas como o termalismo, descubrindo Extremadura, Portugal e Galicia, Motivándote, Liderado e Motivación ou Audiovisual Galego, traspasando fronteiras. Todos cun claro obxectivo, achegar coñecemento especializado á cidadanía e fomentar a participación activa no ámbito académico. Os cursos desenvolveranse ao longo dos meses de xuño, xullo e outubro, con prezos accesibles e recoñecemento académico. A inscripción xa está aberta. A Xunta publicaba hoxe a orde de axudas a entidades de iniciativa social para financiar programas e servizos no ámbito da inclusión. O orzamento desta nova convocatoria é de case 21 millóns de euros. A Xunta publica hoxe unha nova convocatoria da orde de axudas a entidades de iniciativa social para financiar actividades de servizos sociais comunitarios e de inclusión social que desenvolvan entre este ano e o 2027. O seu orzamento é de 20,8 millóns de euros, un 6% máis con respecto á anterior convocatoria, que foi a de 2023-2025. Desde o vindeiro martes día 10, as entidades de iniciativa social terán un mes de prazo para acollerse a estas achegas que están cofinanciadas parcialmente polo Fondo Social Europeo Plus 2021-27. Poderán destinar estes fondos ao funcionamento dos seus centros de inclusión e emerxencia social, como comedores sociais, albergues ou centros de acollida. Tamén están destinados a programas e actuacións que favorezan a integración e o acceso ao mercado laboral de persoas inmigrantes e outras en situación ou risco de exclusión social. Así mesmo, a convocatoria potencia novamente as medidas centradas na atención ás persoas sen fogar, cunha liña de achegas para apoialas e facilitar a súa inclusión residencial. Esta orde ten carácter plurianual para respostar ás necesidades das entidades que deste xeito dispoñen dunha maior estabilidade na súa planificación e programación e tamén reducen a súa carga administrativa. Na anterior convocatoria resultaron beneficiadas da mesma 104 entidades. Os pendóns colorearon a procesión das Maravillas. Arredor dun cento de postos de artesanía traeron os visitantes no domingo de Pentecostés nesta tradicional romaría. O Concello de Cartelle viviu onte un domingo de Pentecostés cargado de emoción, fervor e bulicio na súa tradicional romaría na honra da Virxe das Maravillas, que este ano, ademais, recuperaba e con éxito a tradicional feira de artesanía, unha cita que deixara de celebrarse nos anos 50 do século pasado. Desde primeira hora da mañá os arredores do santuario fóronse enchendo de veciños e veciñas e tamén visitantes, atraídos polos máis de 100 postos instalados para a ocasión, onde se ofrecían durante todo o día produtos hortícolas, artesanía, antigüidades e unha variada proposta textil e alimentaria. O punto central foi a procesión dos pendóns, arcos florais e ramos feitos con bolas de cores que lle dan singularidade a esta comitiva e que acompañaron a imaxe da Virxe, acompañando tamén de multitude de veciños. As actuacións de Vilatuque, BCB e Ritmo Joven pechaban o día. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.